programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos, amigas, benvidos, gracias por estar aí, ben hallados. Empezamos unha nova edición de Falemos e en nome de todo o equipo desta canle de Canal Rías Baixas, pero principalmente dos que directamente participamos e facemos posible que este programa salga para adiante, moitas gracias por estar aí. Empeza hoxe unha nova edición do programa e unha nova tempada que nos levará hasta xuño do ano que ven. Tenemos unha cita todos os martes aquí con todos vostedes, pola cal irán pasando os representantes das administracións, das locais, que son as máis próximas, as máis cercanas, as que máis teñen que contarnos aos veciños que directa ou indirectamente vivimos nese concello. Todo o que se faga é ben e bo para todos e todo o que haxa que arranxar estará aí. Entón, pasarán por eles e convidaremos a todos os representantes, os gobernos e as oposicións para que, lóxicamente, den toda a información que queiran para os veciños. Así que, benvidos, hoxe estaremos con 3 alcaldes que veñen a darnos conta da súa xestión. Hai que ter en conta que, valga a expresión, no mes de maio fan 2 anos, o 50% da legislatura, desta legislatura que empezaba das eleccións de maio do 23 e que nos levará hasta o 27. Así que xa casi empezamos a acercarnos a ese 50% de xestión e de goberno e estarán connosco o alcalde de Meaño, que se acerca por primeira vez desde as pasadas eleccións. A temporada pasada non foi posible facer unha axenda con el e nos ven a contar todo o feito, toda esa novedad coa maioría absoluta que conseguiu coa súa corporación. Estará tamén o alcalde de Noia, que fai unhas semanas nada máis acaba de perder a maioría con un dos seus concelleiros que se pasa ao grupo mixto e que nos contará todo o que queira, máis toda a nova situación política que se xera neste concello importantísimo da comarca Noia. Santiago Freire estará connosco. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis e de balance da xestión, dos feitos, do que se está facendo e do que habrá que facer máis para adiante co alcalde de Villagarcía, con Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moitísimas gracias por poder ter a oportunidade de estar novamente aquí na vosa casa. Os veciños de Vilagarcía, fantástico, porque reciben a información directa. Os que sean de Vilagarcía, que vivan fora tamén, e os que sean pro-vilagarcianos, pois tamén. Que tal de verán, alcalde? Como foi este verán? Para vostede, en primeiro lugar, e logo para Vilagarcía, dende o punto de vista turístico, de actividades, de festas, de moitísimas accións e actividades que tuvo. Ben, o primeiro que podíamos hoxe que fai un día de moita choiva e que foi un verán especialmente corto, no que o tempo non acompañou, pero iso en cambio non impediu que todos os alnés, pero evidentemente Vilagarcía,
tivera unha afluencia de turistas como creo que non se coñecía dende hai moitos anos. Os datos que temos da propia Mancomunidade de Salnés de Vilar García deste verán, pois é que tivemos un 20% máis de turistas, eso estamos falando dos meses de xullo e agosto de 70.000 persoas, o sea, que é un aumento exponencial moi importante, ademais que o número de días de pernocta tamén na nosa cidade aumentou de 2 e pico, que estamos en ano pasado 4 días, que é unha subida tamén moi importante. As reflexións que fai a xente que nos visita é algo que xa sabíamos, que os vilarcianos o sabíamos, pero importante que cada vez o sabe máis xente, que Vilarcía ten unha actividade cultural e deportiva ao longo de todo o ano moi importante, e unha consecuencia moi importante de toda a xente que nos visitou e, pois, como decía, as actividades. Si tivemos festivais como pode ser o Alantifes, as Revenidas, o Clas, tivemos Cidade do Libro, pero que tamén tivemos campeonatos mundiais de vela, é dicir, Vilarcía, agora, dentro de poucos días, bueno, acaba de comenzar a exposición do Curtas, pero en breve teremos o Curtas, é dicir, temos unha programación ao longo de moito tempo que fan que Vilarcía pois sexa unha cidade que chame a atención. E que, ademais, se eso sumamos cousas polas que temos a sorte de haber nacido neste sitio, como a súa situación xeográfica, as boas conexións que temos agora con, por exemplo, con Madrid, que estamos, como decía o noso lema, 3 horas e un café, estamos moi pretiño, fai que sexamos, evidentemente, un punto Vilarcía e todo Salnés que chama atención, se a eso sumamos tamén o Camiño de Santiago, agora que vamos a poñer en marcha tamén o albergue, pois fai que sexamos un turístico que vai a ser moi envidiado agora e nos próximos anos. E aparte, todo o que entra polo mar a través dos cruceiros, non? E o porto de interés xeral, o porto de Vilagarcía. Por suposto, a ver, Vilagarcía non deixa de ser evidentemente o sitio máis grande do Salnés, somos a cidade, quizá do Salnés, eso tamén, pois evidentemente, tamén aporta ter ese porto de interés xeral, como decía tamén o Camiño de Santiago, ter unhas instalacións pois que non temos nada que envidiar as outras 7 cidades con máis poboación de Galicia, non temos nada que envidiar, eso fai, como decías, que Vilarcía pois sexa unha referencia para moitísima xente. Que aporta e que, digamos, supón o arranxo da praia de Compostela e de toda esa superficie da esplanada con todo ese paseo que está cheo de xente todos os días, todos de veciños e de fora de Vilagarcía, vamos, de visitantes. Logo, evidentemente, claro que ten unha influencia importante, era algo, ademais, que estábamos esperando moitos vilagarcianos dende fai moitísimo tempo. Ao longo destes anos se fixeron melloras importantes na praia. Primeiro, recuperar a calidade das augas, recuperar a bandeira azul. Segundo, que parece que fai unha eternidade, pero foi no ano 2015 cando chegamos, tomamos unha decisión que algúns considerarían valiente, pero para nós era fundamental, que foi a demolición do Cira, que rompía a praia, partíanos a praia, e dende logo non permitía apreciar as dimensións de praia que temos. Se arranxou o paseo da praia, eso propicia, ademais, agora, con esta renovación do areal, pois que sexa un punto máis de atracción da nosa cidade, que ademais nos permite se ha dinamizado ao longo destes últimos veráns, tanto con a actividade hosteleira como en actuacións musicais, que pois poñen o foco nesa zona. E se eso sumamos pois que agora a praia está mellor, se eso sumamos que vamos a poñer en marcha un albergue xa, se eso sumamos pois que temos unha programación cultural e deportiva moito máis extensa, eso temos que decirlo modestamente, pero temos que decirlo moito máis extensa que a maioría de todos os concellos de Galicia, pois fan que Vilarcía sexa un referente do punto de vista turístico. Dende logo, eso en que se nota? Pois se nota en que os datos da economía de Vilarcía, dunha cidade que vive do sector servicios principalmente, pois teñamos os mellores datos de paro dos últimos 20 anos, que, pois, ou incluso aguantando en meses nos que se soe destruir bastante empleo como setembro, pois se aguantou, sigue en crecemento, temos máis empresas, e outro día salíamos tamén a renta media per cápita que temos en Vilagarcía, que creo que estaba só os 24.700 euros, que, claro, é a máis alta
dos últimos anos con moita diferencia, é dicir, por eso, evidentemente, o turismo ten unha influencia moi importante na nosa economía e iso fai que a nosa cidade siga medrando, a diferencia de outras épocas, en todos estes anos, dende 2015, os datos foron cada vez mellores. Xa un pouquiño máis sobre hoxe, que información manexa estas horas dende o punto de vista de prevención, con avisos da EMET, con avisos da Xunta de emerxencias do que se nos ven nesta borrasca Kirt, que dá un pouco de medo e que xa hai algúns concellos, por exemplo, Pontevedra, que están xa restringindo e pechando as zonas comuns como poidan ser os xardíns ou estas zonas onde poida haber algún problema. Ben, esta situación sobetes que estar en información actualizada ao minuto, para iso temos uns servicios municipais de emerxencias con moita experiencia, en contacto ademais cos organismos que transmiten a información meteorolóxica para poder tomar as decisións. En Vilagarcía, como decía, temos a sorte de que temos Servicio Municipal de Emerxencias propio, ademais dunha agrupación de voluntarios, tanto eles como Policía Local, como os propios bombeiros tamén do Parque Comarcal, van a estar pendentes en función da información que nos diga. Veremos se é necesario pois de peche de instalacións deportivas ou peche de parques, que o que soe pasar en estas situacións. En principio parece que vai a ser difícil evitar tomar algunha desas medidas, pero vamos a esperar pouco a pouco, estamos en contacto permanente co Servicio Municipal de Emerxencias para tomar a decisión en calquer minuto en función de como vaya evolucionando o tempo. A veces en moitas ocasións nos pasa que falamos, claro, de que vai a chegar, ao final non chega e non é necesario tomar esas decisións. Pero a chamada aos sentidiños, sí, non? Sí, por suposto, a prudencia, por suposto, en estas cosas a mellor seguridade, aparte de ter un bo Servicio Municipal de Emerxencia, temos que aplicar cada un co sentido común, tanto a hora de coller o coche, prudencia máis, sempre hai que tela, pero agora máis estes días, como, claro, colocar calquer elemento pois que poida ser susceptible dunha caída, pois que a xente teña todas as precaucións do mundo. E a parte que lle toca a administración, por suposto, é botar unha man nunha situación de maior dificultade. No día de onte asinaban un convenio, ademais, reforzado económicamente coa agrupación de protección civil que, lógicamente, colabora e vai da man do Servicio de Emerxencias de Vilagarcía, non? É importante non só polo día de hoxe que nos toca, sino polas tantas veces que fan e que desempeñan a súa labor durante o ano, non? É importante para todo, é dicir, nos acordamos dos servicios municipais de emerxencias naqueles momentos nas que hai unha situación de un tempo máis inestable, unha catástrofe, porque eles son donde os demais nos refuxamos, eles son os que van á primeira liña, non hai máis que ver nos incendios ou, desgraciadamente, como cando sufrimos as inundacións en Vilagarcía, mentres os demás tratábamos de escapar desa situación, eles o que facía era poñerse ao fronte á situación. Así que, por suposto, de agradecer, pero que non solamente están nesas situacións. Si temos a posibilidade de facer a cantidade de eventos que facemos na nosa cidade, pois unha parte importante é a seguridade, algo que non se ve, non é tan lucido, pero hai que telo. Eso é gracias, por suposto, aos servicios municipais de emerxencias e de protección civil. Que o que pode facer a administración por eles? Pois dotalos de recursos. Nos, dende que somos o Goberno Municipal de Vilagarcía, na que, bueno, pois xa son 9 anos ao fronte, se notan as canas, pois o que fixemos? Pois evidentemente aumentar dunha maneira moi importante a aportación económica por parte do Concello. Si empezamos ao primeiros no ano 2015 con 40.000 euros, se foi incrementando en 60, agora estamos en 65.000 euros. Eso que lles permite? Pois estar ben equipados, estar ben dotados, estar facendo investimentos, estarse preparando para unha situación de emerxencias. Creo que o grupo propio de Vilagarcía pois pode ser a envidia un exemplo para moitos sitios. O que temos que facer a administración, neste caso a administración local, pois mimalos e cuidalos, como se fixo tamén, por exemplo, co sitio onde están, onde ocupan en Matosiños, na que durante estes anos, pois cando nos chegamos estaba unha fachada en ladrillo, tiñan goteiras, e se fixeron as reformas para que estén máis confortables e máis cómodos cando non teñan que sair á intemperie. Que información dispón a fecha de hoxe, minuto de resultados sobre o cuartel da Guardia Civil de Vilagarcía? Ben, o Estado foi claro, unha vez que no seu día pois se plantexou que esa posible
ubicación do cuartel xa fai moitísimos anos na zona de Fontecarmoa, despois posteriormente se desechou. Creo que levamos uns anos dunha maneira clara na que hai que diversificar recursos. Vilagarcía ten Policía Nacional, Vilagarcía ten Policía Local e a Guardia Civil non ten competencias en materia de seguridade. Por eso se plantexou que teña que estar en un sitio como Cambados, que sí que ten competencias en materia de seguridade. Hai que repartir os recursos, hai que ser xenerosos, en eso non temos dúbida ninguna. Todos queríamos tener todos, supoño que todos os concellos do Salnés querrían ter Policía Nacional, pero está en Vilagarcía de Arousa, e todos querríamos ter o Hospital do Salnés na nosa zona, pero está en Vilagarcía. Hai que ser xenerosos con todos temos que ter as condicións de ter forzas e corpos de seguridade, o que si nos plantexamos unha alternativa que creemos que non se debe desaproveitar esa oportunidade. Se ao final o cuartel se vai implantar en Cambados e non van a ser utilizadas as vivendas que antes eran ocupadas pois por axentes da Guardia Civil, pois que evidentemente a eles se lles poida dar unha prioridade se queren estar ali, pero que rehabiliten esas vivendas, que costa bastante menos que a construción, e que aproveiten para ter vivenda pública. Agora que estamos falando de vivenda, que temos un problema tan importante que na nosa cidade fai que non se construe vivenda pública, porque ten as competencias, por certo, que neste caso é a Comunidade Autónoma e Xunta de Galicia. A última vez que se fixo un edificio de vivenda pública con unhas condicións de, digamos, de protección pública foi un edificio que hai en Desamparados, onde está o Centro de Día. Foi o único e o último edificio que se fixo en Vilagarcía de vivenda pública. Estamos falando do goberno do bipartito. Durante todos estes anos non se construiu vivenda pública. Ben, pois eu lle estou pedindo a quen teñen as competencias que a Xunta de Galicia, e por suposto tamén ben lle pido ao Estado que arrime o hombro, pois que aproveiten as vivendas do cuartel da Guardia Civil, que a rehabiliten para a vivenda pública. Entramos nos orzamentos, señor Varela. Foron aprobados a mediados de xullo, convenio pacto con Bloque Nacionalista Galego. Como están? 34 millóns, non? 39. 39 millóns de euros. Como quedan os orzamentos? Que pode decirnos de xeito breve para que nos entendamos todos, e como queda a deuda, como está a deuda de hoxe? Os orzamentos agora hai que executalos. O primeiro é hai que ter uns orzamentos, eso evidentemente pois é fruto da negociación, en este caso pois de chegar a un acordo, como ben dís, co Bloque Nacionalista Galego. Se aprobou un orzamento de 39 millóns, co cual tivemos que acudir a un préstamo, porque hai que facer moitas inversións en Vilagarcía, que se leva moito tempo esperando, un préstamo de 5 millóns de euros, que, por certo, ante aqueles que sempre tratan de alarmar, cando nos chegamos ao Concello de Vilagarcía, herdamos unha débeda en préstamos de 12 millóns de euros. A situación durante estes anos moitísimo mellor, pese a que agora pediéramos un préstamo de 5 millóns, cando acabe esta legislatura vamos a deixar unha situación económica ende logo moi estable e facendo investimentos, que foi o que non fixo o goberno anterior. Si poñemos nome ás cousas, pois podemos decir que o ano 2024 foi o ano da biblioteca, foi o ano do pabillón de Fontecarmoa, ou foi o ano da rexeneración da praia. Esos son algunhas fruto de outras administracións e da negociación, pero a biblioteca, o pabellón de Fontecarmoa, pois foi gracias ao traballo do Concello de Vilagarcía, con os investimentos do Concello de Vilagarcía. Este ano pois será o ano da piscina municipal, da ampliación da piscina, ou o ano da reforma da nosa fachada marítima, na que o Concello de Vilagarcía fixo, e os vilagarciáns fixemos un esforzo moi importante, mercando terreos ao Porto de Vilagarcía para ser donos dunha parte importante dunha estampa, ademais moi significativa, que é a nosa entrada á praia, e que os vilagarciáns decidamos que se vai a facer aí, non permitamos erros de volver a meter construcións na nosa fachada marítima. Así que foi un ano positivo 2024 e vai a ser un ano positivo en Vilagarcía, porque vai haber moitos investimentos en instalacións deportivas no rural e no centro de Vilagarcía. Vamos repasar algunhas, pero antes, o Partido Popular de Vilagarcía dixo e publicou que habían presentado máis ou cerca de unhas 80 propostas. Recolleron algunhas, non sei se as quere citar ou polo menos diga algunha. Estos orzamentos van a facer incremento tamén nas becas
e nas axudas á creación de emprego, hacia onde van, defina un poquinho máis esas facetas. Estos orzamentos van a permitir, por exemplo, incrementar un 35% as becas ao FP e aos estudiantes universitarios. Gracias a esas becas, pois mil rapaces e rapazas se beneficiaron desas axudas municipais que non existían cando nos chegamos. Non sei por que o Partido Popular votou en contra. Isto vai a permitir tamén incrementar un 34 e 35% as axudas á creación de emprego. É dicir, tanto os que se puxeron en marcha de convenios de formación como se está poñendo coa empresa que é Fundivisa para formar e despois co compromiso de contratación, como para tamén subvencións por contratación a traballadores de contallea, para tamén poñer en marcha axudas aos autónomos, ou incluso os bonos son da casa para axudar a noso pequeno e mediano comercio. Volvemos a coincidir, non contou co respaldo do Partido Popular. É dicir, cada vez que lle din a un colectivo que van a reivindicar algo que están pedindo, cando teñen oportunidade de poder apoialo, van a poñer por riba os seus intereses de partido que os intereses da nosa cidade. Eso, dende logo, non quero ser duro, pero eso enganar a xente. Hai moitos asfaltados, moitas reformas, prazas, humanización de Praza San Roque, España, Vilaboa. Temos moi claro. Que vai consistir? Sí, temos moi claro, primeiro, que Vila García, o modelo que ten que seguir Vila García. Dende logo, temos moi claro que os investimentos, e os datos así nos avalan, pois que se realizan en todo o Concello de Vila García. En este orzamento, por exemplo, por poñer un exemplo, hai un investimento de 400.000 euros en asfaltados de camiños, do rural. Eso se suma aos 40 camiños que se levan asfaltados durante estes anos, pero que os maiores investimentos non se fixeron no centro de Vila García. Podemos decir moi claramente con números que nunca se investiu tanto no rural como estes anos deste goberno actual. O rural e toda Vila García é grande, sempre vai a quedar cousas por facer, pero os números non enganan, e os números din que se investiu moito máis no rural que no centro da nosa cidade. E se sigue traballando en investimentos, pois, por exemplo, agora se está traballando en arranxar unha actuación en Vilaboa, ou arranxar o saneamento en Guillán. Tamén lle vai a tocar os Duráns, porque é un barrio moi populoso. Se está facendo un esforzo, como decía, moi importante, investimentos en todo o noso concello, pero a realidade é que despois vai a pasar, van a chegar mocións da oposición do Partido Popular ou incluso de outras formacións que van a pedir esas mismas cousas, e cando teñen oportunidade, ben xa coa aprobación dos remanentes, ben xa coa aprobación do orzamento, despois resulta que non apoian porque sempre están buscando unha excusa para non apoiar a Vila García. Imos ao campo deportivo. Tamén podo decir casi o mesmo, non me gustaría repetirme, pero a realidade é que... Aproveite que vai chover. A realidade é a que, se así decimos que no rural nunca se investiu tanto no rural como estes anos, repito, tendo todavía moitas cousas pendentes por facer, pero se fixeron moitísimos investimentos, claro, sempre van a... Facemos un repaso como queda Fontecarmoa. Vila García ten... Permíteme un segundinho solamente. Vila García ten unhas magníficas instalacións deportivas que son herdanza de moita xente que traballou para telas e que nos estamos ao nivel de calquer cidade de Galicia en materia de instalacións deportivas. Que pasa? Eso fai que evidentemente cada certo tempo teñamos que facer unhas renovacións moi importantes. Falabas de Fontecarmoa, se acaba de facer un investimento de superior aos 2 millóns de euros no que 80-90% é con financiación do Concello de Vila García, en o que vamos a ter un pabellón que estes días non quero compararme porque non quero deixar mal a outros sitios, pero si ven en outros lugares con equipos da ACB tiveron que suspender pola climatoloxía, ben, pois agora acabamos de conseguir que unha eiva que tiña o pabellón de Fontecarmoa, pois este fin de semana que choveu tanto, pois se pudera xogar con total normalidade. Que será o obxectivo? Ter un pabellón funcional, moderno, que unha eiva que tiña o pabellón de Fontecarmoa
pois este fin de semana que choveu tanto, pois se pudera xogar con total normalidade. Que será o obxectivo? Ter un pabellón funcional, moderno, e que permita disfrutar aos nosos equipos de baloncesto, pero que tamén se reformou campo de herba artificial o Manuel Jiménez, e se está no proceso de reformar Verdón, pero que tamén se fixe unha reforma da piscina municipal. É dicir, o esforzo en materia de deporte na nosa cidade é importantísimo. En estes último ano estamos falando de 3 millóns de euros en materia de instalacións deportivas solamente. E sabemos que o pabellón de Carril tamén se está reformando. É dicir, se está facendo actuacións en moitísimas instalacións deportivas, sabendo que, como temos moitas, unha vez que rematen estas, xa estamos pensando cal vai a ser a seguinte que lle vai a tocar no seguinte orzamento, porque temos tamén, por exemplo, que arranxar a pista de atletismo, sabemos que é algo que temos pendente. Pero creo que o nivel das instalacións deportivas que ten a nosa cidade pois é inigualable. Poucas cidades de Galicia teñen esas instalacións. Se eso sumamos a cantidad de eventos deportivos que temos, non vou a nomear outras cidades, pero fai pouco uns pais que estaban aquí en Vilagarcía, estábamos falando dun evento deportivo, e decía, o Galla tivéramos na nosa cidade pois a cantidad de eventos que tendes en Vilagarcía, porque xa a terceira vez que vemos con nosos fillos e tendes, vaya pabellón que tendes. Sí, eso ademais dinamiza moitísimo a xente e a xuventude, lóxicamente. Ten un retorno económico moi importante, aparte dos virtudes do deporte, do é pouco que poidamos falar de ensalzar o deporte, o bo que é para a saúde, por suposto. Ter hábitos de vida saludables é fundamental, e sobre todo para os rapaces. Pero evidentemente, sobre todo aqueles eventos no que estamos pais, nais, avós, eso propicia que cando ven un rapaz a un torneo aquí en Vilagarcía de nenos, veña parte da familia, se queden a dormir, se queden a comer. E, como decíamos ao principio, unha cidade que vive principalmente o sector servicios, o retorno económico é fundamental e moi importante. A reforma tamén do skate park de Cabadelo, non? Están aí en obras, ten datas de remate de para cando? Se está traballando, é certo que nas obras a veces hai dificultades, atopas cousas cas que os técnicos pois non contaban con ela e teñen que facer pois por un principio de prudencia, pois esperar un pouco, repensalo e reformular se é necesario o proxecto para que despois non exista ningún problema. É certo tamén que cada vez hai novas demandas de novos deportes, agora é o skate, pero non solamente vai haber aqueles usuarios de skate, sino tamén se van a poñer para aqueles rapaces que poden xogar ao fútbol ou baloncesto, pois haber a canchas ali tamén para que poidan disfrutar desa magnífica instalación. É algo máis que se suma a práctica de deporte federado, que temos unhas magníficas instalacións, pero tamén é necesario pois aqueles deportes que non son ao mellor tan coñecidos ou tan numerosos os usuarios, pero tamén ter espacios públicos para que os rapaces poidan xogar como facíamos antiguamente. Como vai o Baicar, vai bici, vai Vilagarcía, como vai Vilagarcía? O que vai é ben pensado, o que vai temos moi claro en de principio o modelo de cidade que queríamos, non o que quería este goberno municipal, que eu digo moitísimas ocasións e tamén o digo con moitísima humildade, decir, isto non foi fruto deste goberno municipal, colaboramos evidentemente, pero aquí hai un camiño trazado por Vilagarcía e os vilagarcianos dende fai moitísimos anos, dende aquelas primeiras épocas na que se plantexou peatonalizar Rei da Viña e o Partido Popular se dedicaba a tratar de sembrar polémica nos comercios con enquisa xa choveu, agora ningún vilagarcián querría volver a deshacer o camiño andado, se andou moito, eu diría que uns maratóns durante estes anos, e non queremos retrotraer ese camiño, pero eso non vai solamente, non consiste solamente en humanizar, consiste en ter moi claro que hai que humanizar, pero hai que ter tamén para aqueles que realmente necesiten o coche, pois poñer unha rede de aparcamentos disuasorios que non existían nesta cidade, e durante estes 10 anos se puxeron en marcha unhas 2.300 prazas de aparcamentos que non existía. Temos que seguir insistindo e a ver se por fin de unha vez somos capaces de convencer a Xunta de Galicia que é necesario mellorar o transporte colectivo, o transporte de autobús, non solamente o urbano, sino tamén o interurbano, porque non podemos presumir de datos turísticos se despois é máis fácil chegar de Vilagarcía a Santiago en tren ou de Vilagarcía a Madrid que de Vilagarcía ao Grove a Cambados, a Meis ou a Illa en autobús. Eso non parece razoable, pero eso tamén o necesita o modelo. E, por suposto, todos temos
que poder disfrutar da nosa cidade con seguridade, para eso tamén hai espacios dedicados ás bicicletas para que poidan, eles tamén teñen dereito a seguridade vial e poñer por enriba de todo que os nenos poidan chegar aos colexios con autonomía persoal e con seguridade, tratando de alixar o máximo posible os vehículos dos colexios, e facer algo que tamén, e volvo a decir o mesmo que dixen fai un momento tamén, pois isto non inventou ni este goberno municipal con respecto a Vilagarcía, nin Vilagarcía con respecto ao resto das cidades de Europa. Todas estamos facendo, ou casi todas, recorrendo o mesmo camiño, que é situar os peóns, as persoas, no espacio público como protagonista. Os vehículos teñen que ser secundarios. Pero hai que poner aparcamentos, ou disuasorios, ou de pago, ou de algo. Claro, pero o decíamos fai un momento, decir, se puso en marcha unha rede de 10 aparcamentos disuasorios que son 2.300 plazas. Porque na zona na que estamos necesitamos o coche para vivir e para desplazarnos. Sí, claro. Non sería tan necesario. Non dentro das cidades, pero en interpueblos, intercidades. Sí, claro, por suposto. Si tivermos unhas boas liñas de autobús non sería tan necesario, non ten ningún sentido, e seguro que coincides comigo, Antonio, que un pai e unha nai que teña os seus fillos estudiando en Santiago, por exemplo, teñan que vir en coche de Cambados a Vilagarcía para deixalo na estación do tren e que colle un tren a Vilagarcía de Vilagarcía a Santiago porque se tarda pouco. Eso non é sostible nin é razoable. Para eso temos que facer un investimento en transporte público moi importante que o faga quen lle corresponde. E que está facendo Vilagarcía con respecto ao que decías aos aparcamentos? Esa rede de aparcamentos disuasorios se recuperou o parking Xoán 23 e se vai a poñer un en marcha na Concha Compostela, que van a ser 2 parkings, ademais cubertos, no que vai haber bonificacións ou excepcións para os vilagarciáns e para a xente que nos veña a visitar. É algo que temos que ter toda esa información que en moitas ocasións non o temos. Está todo correctamente. Sí, se vai a facer agora na Lomba, se está facendo, pero eso é descoberto, pero sí, tes razón, estás moi ben informado. Na Lomba se vai a poñer un aparcamento disuasorio, se fai un investimento de 45.000 euros na zona de Desamparados, que tamén creo que ten unha cabida para uns 50 ou 60 vehículos, que eso suma. Temos moito máis aparcamento agora que no 2015. As poucas prazas que se poden eliminar cando se peatonaliza, que é moito máis o que se gana nunha humanización, son moitísimas máis a que se conseguiron con unha rede de aparcamentos disuasorios en todos lados. E se sigue traballando. Recentemente firmamos outro na zona da Xunqueira e se vai a estar atento e buscando outras zonas. Ademais, un compromiso que ata agora non se puso en marcha, pero se vai a poñer. Eu trato sempre de cumplir os compromisos que tanto sexa con un neno como con un colectivo de veciños, que zonas de residentes como hai en outras cidades, naquelas zonas de Vilagarcía nas que entendemos que é máis difícil aparcar, xa pola súa composición. Por exemplo, Carril, se a maioría da zona está ocupada por terreos de Portos de Galicia e son as calles con unha estrutura determinada, é difícil aparcar. É certo que non existía ningún aparcamento disuasorio no ano 2015 e nos puxemos en marcha durante estes anos o que hai ali entrando en Veiga de Lamas na zona por donde está a Rúa Ibérica. Pero ainda así se sigue traballando en poñer algún máis en esas zonas de residentes donde consideremos que é necesario para beneficiar aos veciños. Un pobo, unha cidade como Vilagarcía leva moitas cousas, pero o tempo váisenos, ten que volver máis para diante. Escapoúsenos. Encantado de estar con vos. Eu entendo que Vilagarcía daría para todo o programa, pero hai que deixar ao resto de alcaldes tamén que fan. Remate que o que queira, señor Varela, unha pequena intervención de 20-30 segundos co que queira dicir. Que vamos a seguir traballando en seguir mellorando, seguindo facendo unha Vilagarcía cada vez mellor. É dicir, decía fai un momento, se neste ano 2024 se conseguiron obxectivos ambiciosos, polo que se levábamos tanto tempo esperando, como pode ser como a biblioteca, como era esa reforma ao pabillón de Fonte Carmoa, ou como era a rexeneración da praia, se vai a seguir traballando, como decía, para que no ano 2025 Vilagarcía siga mellorando. Señora Varela, lle agradecemos moito que se ha acercado hoxe hasta Ribadomia para contarnos todo isto e para a nosa audiencia, pero especialmente para os veciños de Vilagarcía. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias, moi boa noite. Un placer estar con vos. Moitas gracias, nos vamos a publicidade, damando os copatrocinadores, volvemos dentro dun instantiño e recibimos a Santiago Freire, alcalde de Noia, non o perdan, ten moito que contar porque lle cambiou moito a política e a situación do goberno fai solo unhas semaniñas. Hasta ahora mismo.
programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. De novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Santiago Freire, alcalde de Noia. Como estamos? Que tal? Hola, boa noite e moitas gracias por darnos unha vez máis a oportunidade de tratar sobre distintos temas de actualidade municipal. Que ten moitas e entraremos nelas, pero antes de empezar, como se presenta o día de hoxe, que, digamos, que previsións lle están alertando as institucións de protección con claro, emerxencias, claro, co tema de a borrasca que vai vir esta noite ou nas próximas horas, vamos, para ben, evidentemente, pois non está de máis tomar todas as medidas, todas as precaucións no relativo ao pechamento de parques infantís, de espazos abertos onde poida haber algún risco de desprendementos, de caída de ramas e demais, e sobre todo, bueno, pois facer esa labor de concienciación á veciñanza para que extreme as precaucións, si ten que desplazarse nos seus vehículos, si ten que, digamos, acudir ao seu traballo, pois que extreme esas precaucións, e tamén, bueno, pois o dispositivo de emerxencias que este advertido e con a maior, digamos, precaución á hora desas intervencións que poida ter que facer por caída de árbores, ou si ten que intervir en algunha inundación ou outras circunstancias que poidan darse. Señor Freire, Noia ten 14.150 habitantes, máis ou menos reconocidos, non? O Partido Popular nas eleccións do pasado mes de maio conseguiu 7 concelleiros, o Partido Socialista 4, Noia Independientes 2, BNG 2, Marea Cidadá 2. E, lóxicamente, o pacto e o acordo que tiñan con Noia lle daba a maioría absoluta, pero fai un par de semanas que pasou en Noia, que se produxo en Noia con un dos concelleiros que estaba e que vostede ademais había ido a fichar, a levar para o Partido Popular como un home pois importante para o seu proxecto. Bueno, pois dáse unha situación sorpresiva, cando menos para nós, no senso de que este integrante da candidatura do Partido Popular, Luís Salamancos, ao que eu lle ofrezo no seu momento a posibilidade de participar na política local. El non tiña, non fora concelleiro, nin participara previamente na actividade política municipal. Nun determinado momento confíase nesa persoa para que asuma funcións como, por exemplo, a de portavoz do grupo municipal, desígnase como tal portavoz no momento da constitución do Grupo Municipal do Partido Popular, ao mesmo tempo encoméndanselle distintas funcións vinculadas ao Departamento da Policía, o sea, Concellería de Policía, Concellería de Persoal, tamén responsabilidades en medio ambiente e outras materias, e prácticamente
evidentemente a nosa sorpresa é que dende o primeiro momento pois vai declinando ou deixando de asumir esas responsabilidades, plantexando que prefire ter menos competencias, que prefire non exercer a función de voceiro, a función de portavoz para que foi designado. De feito, non chegou a intervir en ningún dos plenos como tal. A partir de aí plantexa ya un compañeiro a posibilidade de que sexa ese compañeiro, Iván Lorenzo, quen asuma esa portavocía ou que pase a ser voceiro do grupo municipal do Partido Popular, e tamén pois decide deixar de exercer determinadas concellerías para as que fora designado. Bueno, eso supón que vayan discurrindo esos primeiros meses do mandato nos que bueno, pues observamos que a súa implicación, o seu compromiso e demais era un tanto limitado e sobre todo ao marxen do resto do grupo en moitos momentos, pero evidentemente nunca pensamos que se podese chegar a unha situación deste estilo onde evidentemente non advirteu a ningún compañeiro, nin evidentemente o propio alcalde, porque hai que ter en conta que foi unha aposta persoal. Eu fun quen lle plantexei a posibilidade de formar parte desa candidatura. Evidentemente eu considero unha falta de lealdade, de respeto ao grupo e sobre todo, bueno, pois unha situación de cobardía, porque se alguén discrepa ou non está de acordo en algunha cuestión, pois o lóxico é que o poñan de manifesto en algún momento e que pois se poda debatir ou se poda tratar calquer cuestión. Ben, nós estamos seguros que isto é unha situación que se ven artellando dende fai tempo, da que algún outro grupo municipal era coñecedor e, pois... Non foi sorpresa para todos os grupos da corporación? Non, evidentemente que non. Ademais, temos constatado e temos probas de que se veñen mantendo diversas reunións dende fai tempo con algúns grupos políticos e, digamos, esta non é unha situación que tivese como consecuencia os orzamentos do Concello de Noia, senón que os orzamentos foi a excusa, pero podría utilizar como excusa calquera outra, porque evidentemente eses orzamentos na súa aprobación inicial os vota favorablemente co resto do grupo de goberno, tanto os concelleiros do Partido Popular como os do Noia. Emite un voto favorable, sométese a exposición pública ese orzamento logo da súa aprobación inicial. Existen unhas alegacións e na aprobación definitiva, sorpresivamente, pois cambia o seu criterio de voto, vota en contra, sin advertir nin na xunta de goberno previa que se celebrou nada máis e nada menos que o día anterior ao debate deses orzamentos. Na propia reunión do grupo de goberno que se celebrou media hora antes da sesión plenaria, tampouco advirte nin pon de manifesto ningunha situación que nos faga pensar que vai a desmarcarse a hora de votar e, evidentemente, pois causa un perxuicio como é que non prosperen eses orzamentos, causa un perxuicio importante a moitos provedores do Concello de todo tipo, maioritariamente provedores do ámbito local, pois dende talleres, ferreterías, almacéns de construción, gasolineras, digamos, imprentas, farmacias, establecementos de hostelería, todo que o tecido, digamos, empresarial local que traballa co Concello e tamén incluso pois digamos medios de comunicación, todo relativo que tamén ten unha incidencia pois en gastos correntes como son, por exemplo, pois os relativos ao suministro eléctrico, alumeado público, suministro de peles ou suministro de material para o funcionamento das instalacións municipais e, bueno, pois acaba... Pero vostede está sostendo, permítame, vostede sostén, ou xa pode ter documentado, sí, eso dirá vostede, que isto non foi nin fruto dun arrebato, nin vostedes a ningún compañeiro do Partido Popular da Corporación foi avisado, nin informado, nin comentado, nin nada, pero que algún outro
grupo ou compañeiro da corporación fora do Partido Popular, si o sabía fai tempo. Evidentemente, independientemente de que tiñamos unha certa sospeita ou información de que viña mantendo determinadas reunións e que podía ter un comportamento un tanto anómalo a hora da súa participación na actividade normal do grupo, pero evidentemente a ninguén se nos pasou pola cabeza que poidese adoptar unha situación como esta que ocasionou e, sobre todo, sin previamente advertir nada ao respecto, porque, honestamente, alguén que quere actuar con honradez e con honestidade, se algo non o ve claro, se algo quere que se lle explique ou quere que se contraste, pois debe advertilo e decir, oiga, eu isto non estou de acordo ou teño outro punto de vista, quero que se debata, quero que se modifique, quero que se revise, pero en ningún momento fixo ningunha aportación dese estilo. Eu entendo que é unha cuestión premeditada e de unha cobardía e de unha traición total, o sea, porque xa non é un tema que digas, bueno, pois ao mellor non yo quere transmitir ao alcalde, pero si yo transmite a outros integrantes do grupo de goberno para que se podan... Non é unha cuestión personal de Santiago Freire, señora Lamancos. Ben, eu o que entendo, non sei os motivos, insisto, hai cuestións que evidentemente iremos vendo co tempo e tamén hai cuestións que somos conscientes que el causa baixa como afiliado no Partido Popular o fai a través da sede de Madrid, da sede de Génova en Madrid, no mes de xullo, evidentemente... En xullo? No mes de xullo, eso está contrastado, de tal xeito que non é unha cuestión que apareza da noite para a mañán vinculado aos orzamentos, o sea, el ten unha estrategia definida dende fai xa un tempo, seguramente pois esperou un momento no que podía facer máis dano, no senso de que os orzamentos anuais pois ten unha trascendencia para o funcionamento do Concello, posiblemente descoñece a repercusión evidente que pode afectar incluso ao que é a partida orzamentaria para facer fronte ás nóminas do persoal do Concello no último mes do ano e demais, no mes de decembro, e evidentemente pois obriga a ter que tomar unha serie de decisións para corrixir esta situación provocada como consecuencia do seu comportamento. E tamén é certo que no mesmo momento da votación no pleno eu dígolle que debe explicar o seu sentido de voto e debe explicar por que motivo actúa desa maneira. Non dá ningunha explicación, seguindo a súa línea, nada máis rematar o pleno, levántase, auséntase e ao pouco rato, pois axudado por alguén alleo, redata o escrito para presentar, digamos, a solicitude para abandonar as súas competencias na súa responsabilidade no Concello e tamén pasarse ao grupo de non adscritos. Por tanto, é un caso de transfugismo de libro con todos os criterios para que sexa, digamos, considerado transfugismo prácticamente no seu grado máximo. Por tanto, bueno, pois evidentemente el terá que explicar por que fai isto, cales son os motivos e evidentemente nos faremos a investigación correspondente tamén e trataremos de clarexar toda esta situación, sobre todo tendo en conta que levamos tempo traballando para o Concello de Noia para mellorar a xestión, a calidade de vida dos seus veciños e alguén en quen se deposita unha confianza e se lle encomenda unha responsabilidade tan relevante como pode ser a de portavoz do propio grupo municipal. A representación dos veciños. Eso demostra pois a confianza depositada en él e a esperanza que se tiña posta nesta persoa dende o primeiro momento.
Eu entendo que é unha responsabilidade exclusiva miña, porque é unha decisión que eu tomo basada na confianza, equivócome dándolle esa confianza a unha persoa que, dende logo, me demostra que non é merecedora da mesma, e a partir de aí, bueno, pois se abre un novo escenario, a situación que se produce, eu creo que entendo que alguén o asesorou de que o feito de abandonar o grupo político do Partido Popular e facelo a través da sede de Madrid, pois lle iba a posibilitar que non tivese a condición de adscrito o grupo municipal do Partido Popular, e supoño que contaba que con eso pois podería apoiar unha moción de censura e demais. Evidentemente o seu voto non é válido para esa cuestión, trátase dun caso de transfugismo perfectamente definido no informe de Secretaría, e, por tanto, pois o seu voto non é válido para esa cuestión, pero sí que pode utilizar o mesmo para desmarcarse, bloquear e condicionar pois o desenvolvemento da política local nestes 2 anos e pico que quedan todavía de mandato. Vaya lío. Sí, no, é evidente que é unha situación novidosa. Bueno, pois o que che fai é reflexionar sobre como artellar as medidas para que o Concello siga funcionando. Evidentemente, bueno, pois vai a requerir chegar a outro tipo de acordos con algunha outra formación. Nos entendemos que ata o de agora o grupo municipal do BNG pois actuou con un criterio diferenciado en determinados aspectos, foi posible chegar a acordo con eles en determinadas cuestións, e esa vai a ser a opción preferente a hora de chegar a determinados plantexamentos en aras de, digamos, posibilitar o funcionamento do Concello. O pacto de goberno feito con Noia Independientes sigue funcionando ben? Hai algunha novedade que poida comentar ou que deba de comentar para os veciños de Noia? Ben, eu creo que este é o terceiro mandato que compartimos esa responsabilidade de goberno. É o mandato no que se dou unha maior cordialidade, un maior entendemento con esta formación do Noia. Eles evidentemente apoyaron os orzamentos e non se desmarcaron en ningún momento, entre outras cousas, porque tal como están estruturadas as áreas de goberno, cada un ten competencias sobre determinadas materias, e evidentemente era un documento que permitía contemplar determinados investimentos en cada un deses departamentos e permitía reforzar as partidas orzamentarias. Hai que ter en conta que era o orzamento máis elevado da historia de Noia, en torno a 14,5 millóns de euros. E, fundamentalmente, eu quero deixar clara unha cuestión para que non leve a ningún tipo de engano, e agora entendo digamos, a crítica agresiva que facía algún grupo político, non este concelleiro do Partido Popular que non interveu en ningún momento, senón algún outro voceiro de algún outro grupo político, sobre todo, fundamentalmente, o voceiro da Marea e o voceiro do Partido Socialista, digamos, a crítica férrea que facía ese orzamento. Aquí están os informes de intervención que evidentemente demostran que non existían neses informes ningunha cuestión de carácter suspensivo. O que existen son informes completos, detallados, donde fan unha serie de recomendacións, o igual que os orzamentos aprobados en ocasións anteriores no Concello de Noia e en outros moitos concellos. Advirten de determinadas cuestións de carácter formal, non teñen carácter suspensivo. Son informativas. E evidentemente, pois, esa é unha excusa para intentar enturbiar a xestión do goberno, intentar enturbiar a xestión que se está facendo dentro do Concello, onde nos sentimos orgullosos de moitas das actuacións, dos investimentos e do traballo que se vai desenvolvendo, independientemente de que, evidentemente, pois hai aspectos mellorables. Antes escoitaba a outro alcalde facendo unha reflexión. Nun Concello sempre hai aspectos a abordar, non se pode chegar a todo o territorio ao mesmo tempo, pero o que é evidente é que estábamos satisfeitos do traballo que se estaba realizando, e, bueno, pois calquera pode entender que
o orzamento prorrogado co que traballábamos neste momento é un orzamento no que se prorrogan digamos aqueles capítulos relativos a gasto corriente e demais, non se prorroga o capítulo 6 de investimentos, é un orzamento que ten digamos un montante de en torno a 11,5 millóns de euros, e o orzamento que se pretendía aprobar pois son 14,5 millóns, son prácticamente 3 millóns de euros de diferencia, que permitía afrontar moitas das inversións, permitía tamén unha planificación para o que quedaba de exercicio. Estábamos traballando no borrador do documento para o 2025. Isto supón un contratempo que agora, bueno, pois levamos xa varios días reuníndonos co persoal da área económica, co Departamento de Intervención, Contabilidade e demais, para ver os axustes necesarios para poder seguir funcionando e adoptar determinadas medidas que permitan afrontar o exercicio con unha certa garantía. E aminorar as consecuencias negativas, non? Evidentemente. Paliar no que se poida. Pero a cuestión para os veciños e para tal. Unha decisión que, según vostede, digamos que argumenta, incluso ten documentado, pautado, de que se viña matizando, que se viña estudiando, que se viña pergueñando dende xullo e se produce 2 meses despois, non. Eu creo que se viña pergueñando de antes e que se produce en xullo en Madrid con unha baixa. Sí, pero evidentemente se viña producindo xa antes. Evidentemente agora, pois a finais de setembro adopta este comportamento co cual, bueno, pois isto non é unha cuestión do momento, nin é unha cuestión de un cabreo de un día, evidentemente. No sentido estaría que, para que nos entendamos todos, estaría que estaba sendo convencido ou foi convencido para facer un apartado, irse do Partido Popular e volver ao goberno con outros equipos, con outras agrupacións. Ben, iso é unha cuestión que iremos comprobando ao longo do tempo, e calquera pode entender que se existira unha vontade de advertir, de cambiar, de corrixir, de modificar ou de facer unha determinada proposta, tería que telo posto de manifesto neste tempo. O que non podemos é intuir que alguén vai a facer algo deste estilo si previamente, porque ademais aí están as atas dos distintos órganos colexiados, das xuntas de goberno. Hai que ter en conta que mantemos unha xunta de goberno todas as semanas na que el forma parte. Non fixo ningunha advertencia nas comisións informativas correspondentes, nin fixo ningunha advertencia nas múltiples reunións. O que si notábamos é pois que dende fai xa tempo non participaba en determinadas actividades, e moitas das excusas ou das justificacións que agora parece estar dando, pois evidentemente se caen polo seu propio peso. E evidentemente eu creo que ao marxen de que alguén poda decir, oye, pois en esta cuestión creo que se debe levar de outra forma, nada xustifica desmarcarse nunha votación como é a dos orzamentos deste xeito, e sobre todo bueno, pois con a clara intencionalidade de causar un dano ao grupo de goberno e á xestión que se estaba levando a cabo. Causas políticas de momento non se poderán producir. Tendría que non ya abandonar, non ya independientes agrupados tendrían que abandonar o patio de goberno para que houbera un cambio de unha posible moción de censura e un cambio de goberno, non? Sí, evidentemente eu quero pensar que... Porque senón queda a cousa empatada, non? Claro, quero pensar que cando toma esa decisión de abandonar a afiliación do Grupo Popular a nivel Madrid, e non o fai a través, comunicando a través da sede local ou comunicando a través da sede provincial, senón que o fai directamente a través de Génova, digamos, a través de un correo ou dun burofax ou da solución que utilizou, pois evidentemente
xa está intentando marcar distancia e convencido de que ese paso pois lle pode ser útil para que nun determinado momento pois o seu voto poida ser útil para unha moción de censura. Evidentemente, pola lei antitransfugismo está establecido claramente en que casos, porque el formou parte do grupo do alcalde, formou parte do grupo municipal do Partido Popular, e non só eso, está no momento que se constituye o propio grupo, ele é designado portavoz do mesmo, o sea, que non hai ningún lugar a interpretación, o sea, é evidente que el é un concelleiro que estaba adscrito ao Grupo Popular dende o momento da conformación da corporación. E, evidentemente, Noia ten moitos proxectos en marcha, hai moitas cuestións que seguimos desenvolvendo. Estamos afrontando nestes momentos pois o proxecto de rehabilitación da antigua fábrica da Chaínza no seu conxunto. Aí vaise a construir pois un albergue turístico que está rematándose e que se concluirá nas vindeiras semanas. Vaise a construir un local, unha factoría da mocidade, un local para a xuventude que supón a recuperación de outro deses edificios e a construción dun centro de día que van a permitir pois recuperar un patrimonio industrial que foi adquirido polo Concello no seu momento e que estamos levando a cabo unha posta en valor, unha recuperación, ou igual que noutros momentos pois se fixeron con outros vestixios industrial ou con outros elementos do patrimonio industrial que tiña Noia, como era o propio Talleraco ou a nave da Bruñeiras que se está rehabilitando e na que se actuou recientemente. E, bueno, pois seguimos traballando en proxectos importantes para o Concello. Hoxe mesmo, pois, unha das obras que se está acometendo pois é a demolición de un inmoble fora de ordenación, no que se leva moitos anos pelexando para regularizar unha situación onde era necesario a apertura desa rúa, a confluencia entre a Rúa Outonil e a Avenida da Coruña, unha actuación que estamos seguros que vai a ter un impacto positivo para os veciños desa zona e para o Concello a hora de regularizar pois a situación desa rúa e mellorar o acceso aos establecementos que están situados aí e, sobre todo, bueno, logo de que o Concello asumise unha cuantía importante para, digamos, afrontar eses gastos da adquisición dese inmoble, pagándollos o seu anterior titular, un desembolso importante para as arcas municipais, así como un desembolso importante pois todo o proceso de demolición e posterior urbanización desa rúa. Tamén traballamos en proxectos de acondicionamento a nivel turístico de 2 miradores sobre distintos puntos elevados do Concello que estarán, digamos, operativos en breve, que vai a supoñer pois tamén a recuperación e a posta en valor de 2 elementos diferenciados do Concello de Noia que teñen unha potencialidade turística, ou as obras que vimos de rematar de ampliación de unha parcela de titularidade municipal no polígono de Auga Levada para, digamos, utilizala como almacén de materiais do Concello, dos servicios municipais, que nos vai a permitir prescindir dun aluguer que o Concello pagaba anualmente por utilización de unha nave en propiedade. Foise o noso tempo, señor Freire, pero ten unha última intervención para un mensaxe aos veciños, principalmente de Noia, de que, lóxicamente, a labor de goberno vai continuar, co que vostede queira decir, pero outro día tendrá que virnos a contar máis do que están facendo e menos deste lío, que esperemos que vaya collendo, que vaya pausando, Evidentemente, co que queira rematar, 20 segundos, señor. A nos gustaríanos a tratar de outras cuestións nesta entrevista, pero evidentemente eu creo que os veciños de Noia teñen dereito a saber, teñen dereito a estar informados de cal foi a situación que se produxo, teñen dereito a sacar as súas propias conclusións. Evidentemente, no noso Concello teñense dado diversas situacións ao longo da historia de sobresaltos e demais, pero
esta situación que acabamos de vivir, pois teño que decir que dende logo non é a habitual, independientemente da conflitividade política que poda ter o Concello de Noia ou de outras etapas históricas, pois creo que este señor veu a marcar un novo hito e lamentablemente pois o consideramos un hito desagradable. Hai que decir que Noia ten moitas cousas positivas, que ten un gran atractivo, un gran potencial, e imos a seguir traballando para poñer en valor e para optimizar eses recursos, intentando poñer solución a algo, a un contratempo que dende logo non é o desexable. Esa parte na que nos quedamos. Pues moitas gracias. Que nos quedamos, señor Freire. Foi un placer contar con vostede nesta edición. O placer é meu. Que haxa suerte, que haxa solución para estes contratempos e hasta unha vindeira ocasión. Que falemos máis de proxectos de Noia. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Recollo segundo. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade e tamén dos copatrocinadores. Volvemos e recibimos ao alcalde de Meaño, Carlos Vieites. Non o perdan. Un concello importantísimo para o sector do viño e outras moitas cousas. Xa verán, xa verán, xa verán. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois estamos de novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Carlos Vieites, alcalde de Meaño. Moi boa noite, como estamos? Hola, moi boa noite e moitas gracias pola invitación. Como está o día de hoxe en Meaño a estas horas da tarde-noite, con previsións desta borrasca que vai alterar un pouco pois a convivencia? A medida que pasan as horas, pois empeora tanto en choiva como en vento. Creo que casi toda Galicia ten o mesmo fenómeno atmosférico e vamos a sufrir tamén en Meaño. Hai que andar con precaución, non? A chamada aos veciños de precaución. Hai alerta que nos enviou a Xunta de Galicia, entón intentar cumplir. Estamos en alerta amarilla e intentar tomar as precaucións necesarias, sobre todo en parques e en espacios abertos ao aire público. Bueno, contaba eu antes aos veciños na presentación de que vostede é a primeira vez que, desde as pasadas eleccións de maio, que é a primeira vez que ven a este formato de entrevistas. A temporada pasada non nos foi posible, por culpa nosa, máis que por culpa súa, ás veces por culpa das dúas partes. Recordar que Meaño, 5.300 habitantes no censo. Sí? Sí. Vale. Veciños de Meaño, o resultado electoral, veciños de Meaño, do cal vostede cabeza de cartel, 8 concelleiros, Meaño Independientes 3, Partido Popular 1 e BNG 1 concelleiro. Que pasou en maio do 23, fai ano e medio? Pois que traballamos duramente en prol para o veciño de Meaño, si apreciaron que realmente estábamos facendo, e entón tuvemos un moi bo resultado. Desde aquí tamén agradecer e dar gracias polo seu apoio que nas urnas en maio prácticamente vai a facerse a ano e medio que se celebraron. Con 44... En maio fai 2 anos. En maio 2 anos, sí, foi en maio. Como pasou o tempo? 50% da legislatura en maio. Si con 44 votos máis, acadaríamos 9. Foi un gran resultado. Eu creo que a nivel de provincia de Pontevedra, creo que fomos a terceira ou cuarta forza política máis votada.
Pero menuda responsabilidade ten vostede desde entonces cos veciños de Meaño, non? Pois a seguir traballando por e para o veciño de Meaño, con única finalidade de intentar mellorar a calidad de vida de todos os veciños. Vamos a entrar e vamos a ir contando, poña no mapa a Meaño para a audiencia, para o alcalde que acaba de marchar de Noia, de Muros, de Ribeira, de Padrón, que Meaño e que quere facer, ou cal, que Meaño quere vostede facer? A ver, facendo unha pequena definición ou descripción de Meaño, Meaño é unha pequena vila de grandes persoas. Logo, Meaño tamén é terra de viño. Quizás semos o concello con maior número de concentración de bodegas de formato pequeno, mediano e formato grande, gran número de viticultores. A viña ou o viño é un sector cunha gran importancia a nivel económico, social, cultural. De feito, recuperamos unha festa que estaba levada 5 ou 6 anos sin facer, que iniciaron a asociación de veciños, e nos retomamos agora como municipal, ten un formato bastante bonito, en 3 zonas moi próximas e diferenciadas, zona bodegas, 20 e pico de bodegas, zona de gastronomía e zona de música, un formato, digamos, con criterio, un pouco diferente a todos os demais, que funciona moi ben e do cal estamos moi orgullosos. Por outro lado, celebrando alrededor do 25 de xullo, verdad? Mediados de xullo, sí. Levamos 3 edición, para o ano sería a 4ª edición. Logo, Meaño tamén é terra de música. Temos a banda de música que é un referente a nivel regional, a nivel nacional, incluso a nivel internacional. E temos a Escola de Música con 200 nenos. Temos 14 profesores, para ser un concello de 5.000 habitantes, é un número considerable de alumnos. Como digo, ten bastante repercusión. Sobresaínte. Sobresaínte, sí. E é raro tamén as familias que non teñen, de algún xeito, un fillo, un familiar involucrado coa música, e desde nenos empeza na Escola de Música, co cal logo nutre, digamos, a escola, a banda de música a infantil e juvenil, e logo a BUM. Que máis? Meaño é terra de gastronomía. Todos conocemos, a parte dos restaurantes, a cantidad de furanchos que hai. Ese é un mundo que podemos ver aí, sobre todo na zona de Covas. Ese formato de furancho, que non son furanchos, son establecimientos hoteleros dados de alta, como que era outro tipo de establecimiento, o que fai expandir, digamos, esa filosofía por diferentes parroquias e está tendo moito éxito. Son espacios ou establecimientos que teñen un espacio aberto debaixo das viñas ou con xardíns. A relación de calidad-precio está moi ben e está tendo moitísimo éxito. E logo, por outro lado, tamén teñen moi bons, e teñen algún que sobresae. Sí, hai de todo. Hai, por exemplo, un tamén que a nivel viño, a nivel internacional e nacional, ten uns viños moi bons a nivel de precio para facer un... E non só viños, senón gastronomía, hoteliño... Sí, gastronomía e viño. Sí, son establecimientos que funcionan moi ben. De feito, no verán solo fai falta para darse un volta por ali para ver a cantidad de volumen de personas que move. Meaño tamén é turístico, Meaño é un turismo de familia. Este ano tuvemos un incremento con respecto ao ano pasado un 56%, é unha barbaridade de incremento. Non se estamos notando, estamos falando do mes de agosto, uns datos que nos pasamos en Comunidade Sanés. Estamos notando na recollida de basura, no suministro de agua, que estábamos un pouco ao límite no mes de agosto, etc. E xemos aquí un boom, un incremento significativo. Entón, nos pasamos os datos e incrementamos un 56%, un incremento moi significativo, moi elevado. Meaño tamén é terra de naturaleza. Desde hai 3 anos conectamos unha senda desde o mar á zona interior, que é a zona dos Muños de Lores, a área recreativa Muños de Lores, que está tendo moitísimo éxito. Entón, agora temos uns 14 con algo kilómetros de senda de río, que ten moitísimo éxito tamén. Entón, sintetizando, resumindo, Meaño terra de viño, terra de música, terra de gastronomía, terra de naturaleza. E limita con un concello capitalino en turismo, non? Sí, efectivamente. Sí, con Sanxenxo. Sí, ten outros volúmenes, xa é un referente a nivel, xa non só de Galicia, sino noroeste de España. Sí, é un referente a nivel de turismo. Quizás se sature Sanxenxo e non recibimos, digamos, esa aportación que xa non colle Sanxenxo, é un formato diferente. O veciño que vai a Sanxenxo, que vai ao Grove, o mesmo que vai a Santiago, tamén vai á aldea. Móvese tú pola comarca. Claro, vai á aldea, e a aldea é moi atractiva. Quizás Meaño sea un turismo máis de familia, un concello máis de naturaleza, máis de tranquilidade, máis de paseo. Como andan de sendas, como andan de... Bueno, porque aparte teñen eventos como carreiras populares entre viñedos, etc. Cultivan, potencian moito este... Efectivamente, un dos características tamén que apoyamos da legislatura anterior,
aparte de ser quizás a etapa de maior inversión en tan pouco tempo, incrementamos moitísimo os eventos culturales, musicales e deportivos. E iso tamén nos axudou moitísimo a mover personas e dar a coñecer a Meaño. En sendas, en recuperar patrimonio como sean muiños, este tipo de cousas, ou lavadoiros ou tal, que tamén son chamativos non só para os veciños que conviven todo o ano, sino para os turistas, que son cousas que gustan ver. Cada ano facemos un mantenimiento de lavadeiros, tamén algunhas zonas de muiños vamos recuperando, temos a ruta dos muiños, que é a zona de Lores, agora ampliamos hacia Dena, conectamos, temos a ruta das Miradoiras, temos a ruta das Capelas, etc. Temos, eu creo que ben estruturado, o que quere facer diferentes rutas ou diferentes visitas, está totalmente estruturado e poden visitar Meaño tranquilamente, sin ningún tipo de problema. Culturalmente, decía vostede que, e musicalmente, pois é un dos concellos que destaca, eu supoño que de todo Galicia, porque non hai un precedente con tanta participación e con tanta rapaz estudiando, non? Música. Son moi activos, incluso en participar en cursos de televisión, que se presentan. O corazón de Meaño, os meañenses teñen un corazón distinto, máis grande? No, todos conocemos a Meaño como o corazón de Sanés. Efectivamente, estamos moi ben ubicados, estamos rodeados, digamos, dos demais concellos. Cando chegamos, fixemos un corazón de un tamaño grande que colocamos na Plaza Nova de Dena, un corazón como se fora 3 dimensión, colocamos e instalamos luces para Navidades e tuvo moitísimo éxito. Cando é dos enamorados, poñemos todo en rojo, con alfombras e tal, ten moitísimo éxito. E, de feito, nas fotos que hai en Instagram, por aí nas redes sociales, pois aproveitamos para divulgar Meaño. Outros, digamos, outra figura así de gran tamaño, fixemos un saxofón tamén que iluminamos durante as Navidades en representación da música. E logo tamén na Plaza Concello fixemos unha copa e unha botella de grandes dimensiones tamén como representación ou facer tributo ao viño. Entramos alá. Como están os orzamentos? Vamos a entrar un poquinho na xestión, un poquinho máis, máis densa de información. Orzamentos para 2024, agora, ten maioría absoluta, non habrá problemas. A ver, vamos a intentar quitar. O ano pasado, creo que fomos o primeiro concello da comarca en levar a cabo os orzamentos. Este ano estamos empezando, hai un pequeno problemilla aí co personal que está de baixa e entonces vamos a retrasar, digamos, un poquinho, pero a intención é intentar que por ano tiñemos un orzamento. Vai ser un orzamento moi similar ao continuista, vai estar en 4 millóns e algo de euros. Se lle añadimos o plan concello, o antigo plan concello, ou máis provincia, ahora estaremos perto dos 5 millóns de euros, logo cando executa xa está en 7 millóns e algo. O sea, digamos, o orzamento inicial, os diferentes capítulos de gastos e ingresos, pero logo a hora de execución xa pasas a 7 millóns algo de euros de execución. Dicir que, bueno, a novedade este ano que entra a regla de gasto, que aí xa limita un pouquiño. Sobre todo, limita un pouco os concellos que teñen, digamos, remanente de tesorería. Os que teñen déficit xa non pasa nada, pero neste caso Meaño é un concello solvente, sin débedas, con bo remanente de tesorería, e nos pode perjudicar, digamos, a regla de gasto. Pero vostede decía que facía moita obra, e moito camiño, moita obra pequena, lóxicamente non van facer aeropuertos, pero e nesa obra pequena e lle queda remanente a pesar de ese dinamismo. Hai que cumprir a regla de gasto, hai que cumprir unha vez que se entra en vigor. Eu que digo é que a etapa, e así o estamos facendo tamén, é continuista, a etapa de maior inversión na historia de Meaño, quizás. Fixemos, digamos, para diferenciar, hai proxectos inmediatos, proxectos a medio prazo e proxectos a longo plazo. Dentro deses, fixemos un plan de humanizacións por todas as parroquias. Empezamos na parroquia de Simen, na zona da iglesia. En Lores abrimos un vial, humanizamos tamén a zona en Adoquín, que quedou moi bonito recientemente na zona de San Benito. En Dena tamén ampliamos un vial, que unha semicircunvalación, acondicionamos tamén eso, humanizamos na zona do colexio, tamén humanizamos. En Padén, na zona da iglesia, humanizamos tamén ese vial. Covas, un antes e un despois, a humanización que fixemos, desde a rotonda de abaixo de Padén, hacia Covas, depois o centro de Covas está un Francho, tamén humanizamos, a Capilla de Angustia humanizamos tamén ese tramo, o sea, todas as parroquias fixemos humanizacións. E logo temos o que é o plan de pavimentación. Ese plan de pavimentación ejecutamos tamén en todas as parroquias e o sí seguimos implantando. Ahora mesmo, por exemplo, temos pendiente pavimentar onde está unha bodega, Pablo Padín, tamén un formato similar onde fixemos apartamentos de Ena, acabamos de facer pavimentar outro vial en Simes que vai a Cermetira, que é moi necesario. Temos outro en Xixomir tamén a punto de empezar en cuestión do mes.
no centro de Dena vamos a intentar adoquinar o acceso aí para un que chamamos Cacheiro, tamén nun tramo pequeno vamos a adoquinar, e si hai unha zona entre casas que tamén vamos a humanizar. O sea, o tema de pavimentación e humanización vamos a seguir continuando con ese proxecto. Como están colaborando as administracións superiores? Plan a Diputación? A ver, a Diputación están establecidos máis provincia, o que era antigamente Plan Concellos, eu creo que foi un gran acierto. O Partido Popular mantivo eso e incluso incrementou, os concellos medianos, menos 50.000 habitantes, é unha axuda tremenda, porque os concellos teñen a capacidade que temos, pero necesitamos colaboración de entes, digamos, municipales, en este caso a Diputación, a Xunta de Galicia ou incluso do Estado, para incrementar, digamos, a capacidade de inversión. Que proxectos importantes se pode destacar? 2 ou 3 dos importantes con plan provincial da Diputación? Na Diputación, por exemplo, vamos a fazer a renovación da piscina, aí son 70 e pico mil euros, é un proxecto de deportes, de instalación deportivas que antes non existía, implantaron este ano, van a continuar con él, eu creo que foi un gran acierto. O demais provincia incrementaron esa partida, co cal dache maior margen para faltar algún pavimento, algún vial, e nos centramos casi todo. Temos un antigo pabellón, e o que intentamos é, bueno, se temos o proxecto, temos a financiación, techalo, e pasar unha pista de pádel, facer fútbol lindo e facer un parque infantil, e está cuberto. Con lo cual, durante o inverno, as nais poderían ir para ali e poden utilizarlo. O proxecto está diseñado, financiación tamén, falta no licitar. Supoño que dentro de 2 meses procedemos á licitación. Sería unha novedade un pouquiño, non? De que na comarca exista un parque pechado que teñas pista de pádel, fútbol lindo e un parque infantil pechado, digamos, para que as nais poden levar os nenos os días de choiva. Que aquí son bastantes. E a Xunta, como se porta con Meaño? Si son sincero... Usted será como queira. Usted será sincero que está falando principalmente os veciños de Meaño. A ver, se son sincero, se comparamos con outros veciños cercanos, hai un déficit tremendo da inversión da Xunta en Meaño, un déficit bastante grande. Non é de agora, senón que é un déficit histórico. Entonces, claro, compara esa inversión que está facendo nos concellos limítrofes con referencia a Meaño e hai un déficit bastante grande. Pero fala grande. Des 2 anos que vostede, por exemplo, alcalde? E dos anteriores tamén. Sí. Eu creo que xa un déficit histórico, non sei por qué, temos tema de aceras pendiente que non se fixan. Agora, hai unha partida de acera que estamos intentando incluir, parece que se va a portar ben, están previsión de incluílas, se me deron a información. Hai outra acera, por exemplo, en Dena, na salida hacia Villalonga, que tamén é un proxecto que te va a incluir, o sea, ben a día de hoxe, se ejecuta, estamos desde que empezamos ahora a diseñar o proxecto e hasta que se ejecuta, mellor pasan facilmente en 2 anos. Pero bueno, antes, eso estaban pedindo de hai 15 anos para atrás, ou 16, según me informan, e nunca se levou a cabo. Ahora me dicen que sí, que se vai a levar a cabo. Espero e deseo que así sea. E, bueno, todas esas obras serían boas, ademais, para o que vostede comentaba antes, da afluencia turística que reciben, bueno, non só de Sanxenxo, sino do resto de concellos que temos aquí no Gran, non? É a comarca, ou somos a comarca osanesa máis importante do noroeste de España, coa encabeza ou ca cabeza tractora de Sanxenxo, Grove, non? Sí, quizás o turismo se move por... toca todos os concellos. Claro. Sí, así debe ser, Pero aparte de eso, o dinamismo económico que xera é moi importante, sí, é moi importante. Na horta, no viño, en todo. Sí, non sei cal é o porcentaje do PIB que bueno, se fala do 15, pero incluso o clúster reconoce que se mete toda a cadena, pois sería do 20 e pico. Sí, un beneficio moi grande para todos os sectores, Claro. Sectores de calquer ámbito. Eu creo que é un gran acierto. Repartes en diferentes concellos da comarca e ves os datos que che pasan e ves que a xente, se é un mal día, por exemplo, non van á playa e van toda a zona interior, van a patrimonio, por exemplo, con Podes e Cambaos e tal, e fan un recorrido por toda a comarca. Recientemente se puxo un autobús agora en funcionamento, eu creo que pode ter moito futuro, que a xente, igual que ti cando vas a unha cidade, vas a Madrid, vas a Londres, vas a París, coixes autobús e te desplaza por toda a cidade, pois ese formato eu creo que aquí pode cuajar. E non hai aglomeración, salvo 4 días ao ano ou 10 días ao ano, non hai aglomeración, non hai que parar o turismo, non? Non hai que ter turismofobia, non? O sea, o día da festa do viño de Meaño, pois, lógicamente... Sí, pero aí tes problema de aparcamiento, pero bueno, ahora vamos a comprar unhas parcelas aí para habilitar unha zona de aparcamiento e tal. Claro. Son días puntuales que sí, tes aglomeración. Pero o que se agradece que veña xente. Que se agradece, claro que se agradece. Eu eso de turismofobia non chego a compartir.
non chego ni incluso a entender. Que sí que hai que deixar de centralizar quizá os números da costa e repartir por outro meses, creo que estamos todos de acordo. Ahora hai que buscar os medios e os métodos que funcionen para, digamos, desestacionalizar os restantes meses, que non é fácil, A Festa do Viño doulle unha importancia. Antes era a Festa do Viño conocida como das pequenas adegas nas que participaban pois esas 12, 14 da Asociación de Pequenos Adegueiros. Ahora é unha festa das importantes do viño, non? Eso é importante, e a economía do viño e o sector do viño, comentaba antes, pero sigue tendo un peso importantísimo, e non só en Meaño, sino para fora de Meaño, porque moitas das adegas venden o viño fora e levan Meaño polo mundo, non? Efectivamente. É unha marca, o sea, Meaño desde que se cultiva, se elabora, se embotella e se distribuye, vai levar sempre o nombre de Meaño. Eu creo que o viño sofreu un gran avance. Eu recordo desde neno, cando había outras variedades que se foron quitando, fose plantando a variedade albariño, unha vez que se foi implantando, as bodegas eran pequenas, relativamente pequenas, se elaboraba, digamos, en barricas de autoconsumo, en barricas de madeira, logo xa veu o inós, aí xa podían controlar a temperatura, as levaduras, o sea, foi unha evolución moi importante e un control, e ese control xa, digamos, sobre a elaboración do viño. E logo xa as bodegas foron crecendo, as plantacións, as que antes eran de maízas, cultivo de maíz prácticamente desaparecido, se implantou a vid, é un sector que move moito diñeiro, casi todas as familias teñen vinculación de xeito directo ou indirecto co sector de viño. E unha vez que elaboran e distribuyen, pois levan o nombre de Meaño por todo o mundo. É o maior emblema. E a agrupación ou a idea de constituir un grupo de donas e de cabaleiros en torno ao viño tamén é importante, non? Porque vai deixando un legado para o recoñecemento da xente do sector. Nos cando votamos a andar a Festa do Viño quixemos dar un formato totalmente diferente, de feito non ten nada que ver co anterior. É un formato que nos está gustando e cada ano temos máis aceptación, máis éxito, e decidimos añadir tamén as cofradías. Claro. Vemos que é unha forma de divulgar ou poñer en valor o viño, a gastronomía do viño. As cofradías gastronómicas en España teñen e move moito. Nós empezamos con 7 primeiros anos e agora estamos en 15. Intentamos chegar a 20 na próxima edición. E por lo menos persoas ou cofradías enogastronómicas que nunca habían estado en Meaño, pois si, veñen a Meaño, comemos en Meaño, facen mellor ruta en barco, durmen en Meaño. Eu creo que é un gasto importante para os establecimientos hoteleros de Meaño e a súa vez divulgamos e poñemos en valor, digamos, o nombre de Meaño. Fai uns días saleu unha enquisa por aí de que había que, ou se propoñían algunhas fusións de concellos por Galicia. Non sei se lle sona unha de Sanxenxo Meaño ou Meaño Sanxenxo. Meaño non pideu ninguna fusión. Meaño é un concello sólido, non ten débeda. De feito, Meaño podría absorber a Sanxenxo tranquilamente, non? Home, se hai que facer unha OPA, facemos unha OPA. É broma. Mira, este ano, no segundo trimestre, fomos o primeiro concello, ou senón o primeiro, nos primeiros en pagar a proveedores. E iso non todos os concellos poden dicir eso. Entonces, somos un concello sin débeda, solvente, un concello con carácter marcado, digamos, no mercado social. Ten unhas características tamén, entre outras, que toda a xestión é municipal, todos os servicios son municipais. Con normativa que existe hoxe en día, sobre todo a contratación a nivel de personal, é complejo, moi complejo, pero bueno, vamos a intentar mantelo así no tempo, na medida posible, ainda que os servicios ora son moito máis complejos, a normativa é difícil de cumplir e a mellor hai que externalizar. Exemplos que temos agora, o tema dos residuos. O tema dos residuos ven aí un marrón tremendo. Ven pola normativa europea que hai que cumplir, po ano que ven, que non pode ser un servicio deficitario, ven pola do Estado que nos obrigan a incrementar a tasa, e algo tamén da Xunta de Galicia. En resumen, entre o Estado, a Xunta e a Directiva Europea nos obrigan a, digamos, cobrir o coste real. Nós temos un 52, nós temos o Concello da Comarca cos impostos máis baixos. Entonces, seguramente teremos que regularizar, levamos 15 anos sin tocar os impostos. Entonces, bueno, veñen tempos non nada fáciles. Señor Beites, foise o noso tempo, pero ten unha última intervención para decir o que vostede queira ou que non lle preguntei, ou remarcar o que algo do que dixo. Simplemente decir que seguiremos traballando por o veciño de Meaño. Eu creo que
creo non, considero que entre todos xuntos lograremos que Meaño siga sendo o mellor lugar para vivir, o mellor lugar para traballar e tamén o mellor lugar para disfrutar. Pois que se cumpla, porque eso será bo para todos. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima. Moitas gracias e moi boa noite. Moi boa noite e moitísimas gracias pola invitación. Moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición, a primeira, que, como lles decía, nos levará hasta finais de o mes vindeiro de xuño do ano que ven, con Carlos Vieites, alcalde de Meaño, con Santiago Freire, alcalde de Noia, e con Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitas gracias por estar aí. De verdade, saudos. Gracias a Dios. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.